Xornada de loito no concello lugués de Palas de Rei. Unha muller de 51 anos morreu no incendio que se produciu nunha casa da aldea da Graña, na parroquia de San Xiao do Camiño. Outras 5 persoas tiveron que ser trasladadas ao Hospital de Lugo por inhalación de fume. O lume comezou na parte baixa da casa onde había moito material combustible xunto ao alumeado de Nadal. O incendio se pode provocar por adornos navideños que tiñan enchufados na parte de baixo da casa, non nun porche. Tiñan adornos navideños, tiñan un sofá, tiñan moita acumulación de combustible na parte de baixo da casa. Unha vez que plantou o lume na parte de baixo, deu entrado no porche, entrou por un cristal dunha porta para dentro da cociña da casa e inundou toda o que é a parte da vivenda. Debeu de ser polo que faleceron pola inhalación de fumes. Boas tardes, luns 8 de decembro, xornada festiva da Inmaculada. No Galicia Noticias de hoxe estivemos tamén na Ronda do Outeiro, unha das arterias da Coruña, onde volveron saltar as alarmas por unha nova lea violenta nocturna. Unha liorta na que houbo puñazos, patadas, berros, en fin, de todo. Algo que xa non pilla por sorpresa aos veciños que din que o que aconteceu esta fin de semana é cada vez máis habitual. Sí, hai moitas peleas por aquí. Sobre todo aí na esquina e na ronda, unha cafetería que hai. Aí se xuntan moitas culturas, entonces chocan entre eles e suele haber bastantes conflitos así de incluso con arma blanca. Os fines de semana, empezando polo jueves, aquilo era horrible. Gritos, yo creo que hasta se intercambiaban papelinas e todo. Lembrarán esta lea protagonizada no xulgado polo autor da violación dunha traballadora do Hospital Xeral de Vigo en 2013. Pois ben, o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia vende confirmar a sentenza de 16 anos e medio de prisión para este home. A agresión causou gravísimas secuelas na vítima, que é altamente dependente dende aquela. Saben o que é unha lanzada? Vexan. Son carreiras ilegais en vías públicas en que os vehículos implicados parten da velocidade legal para logo incrementala e competir entre sí. Recentemente, a Garda Civil de Lugo interceptou 2 condutores na A6 que superaban con moito os 200 km por hora. Hoxe falamos diso coa Garda Civil, escoiten un anticipo. Normalmente van circulando en velocidade normal, en velocidad adecuada a la vía, y en un momento dado digamos que aumentan la velocidad, por eso de ahí viene la denominación de lanzada, porque digamos que se lanzan a mayor velocidad y establecen una competición entre varios vehículos. Y 2 de ellos cometieron supuestamente sendos delitos contra la seguridad vial, delitos de exceso de velocidad, y fueron detectados a 218 y 213 km/h. Xornada tráxica deste festivo en Palas de Rei, na provincia de Lugo, houbo un incendio nunha casa da aldea da Graña en que morreu unha muller de 51 anos. O resto de habitantes da vivenda tamén precisaron de asistencia médica e parece que todo se debeu, Alberto, a algo tan común como o típico alumeado de Nadal. Efectivamente, Raúl, ademais temos unha última nova, é que 2 desas 5 persoas que están ingresadas no Hospital Lucus Augusti xa lles deron a alta, agora quedan ingresadas 3, entre elas un bebé de 2 anos. O que si temos que lamentar é a morte da Azucena, de 51 anos, que chegara hai só 2 semanas aquí a Galicia para pasar as vacacións de Nadal coa súa familia, ela viña de Ecuador. O incendio comezaba entre as 5:30 e 6 da madrugada, era unha das persoas que fuxiron da casa que andaba a voz de alarma, e aí, onde están vendo agora mesmo, é onde se producía todo, nesa especie de porche, onde, como decías, Raúl, todo apunta a que foron os adornos de Nadal os que provocaron ese incendio cun cortocircuito. Que pasou despois? Que se produciu unha fume moi mesto de toda a combustión que se producía do material inflamable, entraba na casa, aí era onde se producían todos os problemas, porque os habitantes que están agora ingresados sí puideron escapar da vivenda, pero desafortunadamente a Azucena non o conseguía, eran os bombeiros de Chantada quen atopaban o seu cadáver pouco despois das 6 da mañá. Desolación na aldea da Graña por este incendio do que daba aviso un dos afectados pasadas as 6 da mañá.
Recibimos unha chamada sobre as 6:15 da mañá, 6:20, de que había un incendio aquí en Palas de Rei con 3 persoas atrapadas dentro. Cando chegamos aquí ao punto, pois nada, encontramos os compañeiros dos GES de Monterroso que estaban traballando aí, se estaban retirando unha persoa que estaba, bueno, que parecía que estaba afectada por inhalación de gases nunha habitación, non? Despois, ao chegar o médico forense, ditaminou que a persoa que estaba falecida. A vítima de 51 anos acababa de chegar de Ecuador para pasar as vacacións de Nadal na casa da súa nai, que é unha das 5 persoas que resultaron ademais afectadas polo fume, o que obrigou o seu traslado ao Hospital Universitario Lucus Augusti. Eles poideron salir, creemos, que porque ela estaba na habitación que estaba máis lonxana da casa. Eles estaban nas habitacións que estaban máis, que tiñan salidas máis preto, non, da salida do que as habitacións da que estaban. Ela, por desgracia, estaba na habitación que era a última que estaba na casa, que non tiña ningunha porta para poder sair, vamos. O lume orixinouse na parte baixa da casa nun soportal de madeira pechado que utilizaba a familia como sala e onde colocaron adornos de Nadal. Pode parecer que o incendio se pode provocar por adornos navideños que tiñan enchufados na parte de baixo da casa, non nun porche. Tiñan adornos navideños, tiñan un sofá, tiñan moita acumulación de combustible na parte de baixo da casa. Unha vez que plantou o lume na parte de baixo, deu entrado no porche, entrou por un cristal dunha porta para dentro da cociña da casa e inundou toda o que é a parte da vivenda. Debeu de ser polo que faleceron pola inhalación de fumes. A espera do que conclúa a investigación, os primeiros indicios apuntan a un cortocircuito no cableado das luces da árbore. Partes de aluminio que están quebradas, partes de aluminio que están derretidas, vemos que hai bastante cableado derretido, e vemos que hai unha estrutura de adornos navideños, non? Unha triste nova coa que espertaban na aldea da Graña. Esto no es grato para nadie realmente, y más una familia que lo queremos como si fuera de nuestra familia. Veciños moi queridos que recibían estes días a familiares. Una familia de sus hijas, con su marido, su mujer y el nieto. Todos habían venido a pasar las Navidades. Unha era a muller falecida. Entre os veciños da Agra do Orzán na Coruña hai preocupación por unha nova pelexa violenta que se producía esta fin de semana. Os protagonistas, un grupo de mozos que se enlearon con paus e puñadas, un suceso que obrigou a intervir a Policía Nacional. Os veciños culpan disto a un local nocturno que reabriu as súas portas hai uns meses. A golpes e puñadas entre varios mozos que na madrugada do sábado alteraban o descanso dos veciños da Rolda do Outeiro. Sí, que houbo, dúas peleas foron nun corto espacio de tempo. Foron os propios veciños os que gravaron estas imaxes que difundiron a través das redes sociais e encargáronse de dar aviso á policía, que acabou dispersando os mozos. A policía ven, ou non lle deixan actuar ou actúa. Entón se agarra, ven, tranca, marcha, volven facer o mismo. Entón estamos sempre na mesma. Non é unha situación nova no barrio. Os veciños denuncian os problemas de convivencia que xera na zona un local nocturno que reabriu as súas portas despois dun tempo pechado. Na Ronda, unha cafetería que hai, aí se xuntan moitas culturas, entonces chocan entre eles, e suele haber bastantes conflitos así de, incluso con arma blanca. No barrio hai preocupación. A verdad que estamos indignados con este tema. A ver, non nos importa que dentro do local se oi que fan o que queiran, é dicir, que canten e bailen e fan o ruido que queren, pero sin molestar os veciños, sobre todo a xente que vive no edificio, pois é unha molestia tremenda. Dende a Asociación de Veciños da Agra do Orzán din que chove sobre mollado. Levamos anos con ese tema e reclamando ao Concello que se faga outro tipo de actividade, que se eduque, que se faga pedagogía en todos os sentidos. Dentro do barrio que se fan campañas para alimentando e animando a convivencia e arreglar os pleitos que poida haber, dialogando. Para que a Agra siga sendo, como a toda a vida, un espazo de convivencia. O Tribunal Superior de Xustiza de Galicia confirmou a sentenza de 16 anos e medio de prisión para o home que violou unha muller que saía de traballar de madrugada no vello Hospital Xeral de Vigo en 2013. A lesión causou gravísimas secuelas na vítima, que é altamente dependente dende aquela. No xuízo, na Audiencia Provincial, a xuíza tivera que interromper a sesión e desaloxar os medios pola agresividade do xa condenado en firme. A berros e con insultos, así chegaba a sección quinta da Audiencia de Pontevedra o 17 de setembro Tito Montoya. ¡Que no quiero traer juicio, hostia! Estate tranquilo. Es lo que no quiere. ¿Que le hagan fotos? ¡No! ¡No quiero nada! ¡Ni que se vaya, joder!
E o home acusado de violar brutalmente e roubar a unha muller que saía de madrugada de traballar en labores de limpeza no vello Hospital Xeral de Vigo. Moitos dos asistentes consideraron que conseguiu o seu obxectivo, que non houbese prensa na sala. Foi condenado a 16 anos e medio de cárcere, tanto en primeira instancia como confirmado agora polo Tribunal Superior de Xustiza de Galicia. O experto penalista Alejandro Vega considera que era prácticamente imposible que prosperase o recurso do acusado. Poucas posibilidades de éxito tiña no ámbito do recurso da apelación este condenado, toda vez que a proba era moi sólida, basada en indicios biolóxicos. Aparte, é moi curioso comprobar como cos avances da ciencia é cada día máis sinxelo, ou menos complicado, polo menos, acabar sabendo quen é o autor dun feito delictivo, como neste caso, non? Os feitos ocorreron en 2013, cando a muller atravesaba un descampado próximo ao hospital para coller o autobús. A identidade do autor tardou en coñecerse case 10 anos despois, grazas a que se atopou o ADN do autor nun roubo. Alejandro Vega salienta o valor destas probas de ADN que se poden facer de xeito obrigatorio en casos graves como este. A día de hoxe, en certos delitos violentos, pódese acadar, xa sexa voluntaria ou coactivamente, unha mostra de ADN. É dicir, a día de hoxe, cando hai unha detención en comisaría, sempre se lle pide voluntariamente ao detido se quere deixar unha mostra para poder incluir en bases policiais para facer cotexos. Isto, casi todo o mundo cando é voluntario di que non. Pero en determinados delitos violentos, por exemplo, roubos, sí que isto pódese facer coactivamente polo xuiz, ou ordenarse nun auto. Ademais de violala moi agresivamente, rouboulle e intimidouna cun arma. A vítima presenta deterioro cognitivo grave a raíz do suceso. Antes facía unha vida normal e agora presenta unha grave dependencia, polo que tivo que ser ingresada nunha residencia malia non ter a idade da xubilación. Hoxe temos unha nova xornada de avisos meteorolóxicos, sobre todo na costa, nótase aí en Muxía. Alejandro, contanos. Vaya se nota aquí nesta punta da barca este temporal, sobre todo de mar e de vento. Como poden ver agora mesmo en directo, estamos tendo un mar moi bravo, por iso está activo ese aviso laranxa por fenómenos costeiros con ondas que poden superar os 7 metros de altura dende a Guarda ata Estaca de Bares. E no caso da Mariña, ese aviso é amarelo. Tamén aviso por mar de vento, con ventos de forza 7 que serán incrementando nas vindeiras horas. Iso no mar, porque en terra tamén temos aviso amarelo en moitos puntos de Galicia por refachos de vento que poden superar os 80 km por hora. De feito, moi pretiño daqui en Vimianzo rexistrouse un refacho de 122 km por hora. Todo parece indicar que este tempo revolto vai nos acompañar nas vindeiras xornadas e xa mañá tamén coa chegada das chuvias. Hoxe está aberto o comercio, mala ser xornada festiva para facilitar as compras navideñas, algo que anima non só os centros comerciais, senón tamén as rúas, en que o comercio de proximidade é o protagonista. Aberto por festivo. Hoxe non parece un día de descanso no centro de Vigo, todo o contrario, a maioría das grandes cadeas abren hoxe e iso obriga a traballar tamén o comercio local. Este mes non pechamos ni o mediodía tampouco, o sea, desde a mañán ás 9 da noite e os domingos tamén estamos abertos. Ahora en diciembre abrimos incluso los domingos, entonces a lo mejor que nos toquen los descansos mal cuadrados, pues a lo mejor estamos casi 2 semanas enteras sin descansar, porque abrimos todos los días, a fin de cuentas, abrimos domingos e abrimos festivos tamén. Non é só traballar máis días, senón traballar máis cada día. Os negocios do centro apenas paran, menos aínda en festivo. Digamos que doblamos, pero con bastante. Doblamos o chollo, pero con bastante. Depende tamén moito tempo, claro, indudablemente. Se está un tempo como hoxe, pois se podes traballar ben, pero normalmente o doble. O doble ou máis. O doble ou o triple. Hai momentos que sí, hai momentos que nos fan falta máis mans a hora de atender a xente, como nos gustaría atendelos, claro. Hoxe agardamos outro cheo en Vigo, ademais é que este luns é tamén festivo en Portugal, xa se escoitan, de feito, moitas voces en portugués no centro da cidade. Son agora mesmo os nosos veciños uns clientes fundamentais do comercio local. A imaxe destes días é moi diferente a doutros festivos do ano en Vigo. En agosto, por exemplo, o centro da cidade está prácticamente deserto. En cambio, polo Nadal, veremos isto case durante 2 meses e logo hai que contar, non descontar, as rebaixas.
Imaxinen ir pola estrada e verse rodeados dun grupo de coches competindo entre sí a canto lles dá o motor. Son as coñecidas como lanzadas. Acaba de pasar na A6 con 4 condutores. 2 deles superaban por moito os 200 km por hora. Conducen sen perder de vista o retrovisor para controlar o seu contrincante, porque do que se trata nas lanzadas é de gañar. Van circulando en velocidad adecuada a la vía y en un momento dado, digamos que aumentan la velocidad, por eso de ahí viene la denominación de lanzada, porque digamos que se lanzan a mayor velocidad y establecen una competición entre varios vehículos. Es mucho, sí. Tienes furgoneta, todo muy marcha rápido. Rápido e moitas veces en paralelo, en vías abertas con coches alimentados polo nitro para gañar potencia, os reis do volante. Controlan hasta onde controlan, cando non paran. E onde iba lá para Ferrol, iba todo picado pola autovía, e cando volvín estaba patas arriba. En Outeiro de Rei eran 4. A Garda Civil localizou a quedada en redes e esperaronnos preto do CEAO. 2 de ellos, 144 y 168 km por hora, y 2 de ellos cometieron supuestamente sendos delitos contra la seguridad vial y fueron detectados a 218 y 213 km hora. Unha auténtica temeridade para eles mesmos e o que é peor, para quen non conta con algo así. Adiantamentos en zonas de cadra que non están permitidas, con pouca visibilidade, comprometer a outros condutores que van a velocidades máis tranquilas, que non teñen tempo a reaccionar. Cualquier maniobra a esa velocidad entraña unos graves riesgos, tanto de producción del accidente como de las consecuencias de la lesividad derivada de los mismos. ¿Qué buscan? Diversión y se cuadra apuestas. Adrenalina, digamos. Carga de adrenalina que aumenta conforme sobe a velocidade, ao mesmo ritmo que se multiplica o risco. Unha opción para atopar algún artigo orixinal son os mercados de Nadal, como o que se está a desenvolver hoxe en Celanova. No interior do claustro barroco hai unha morea de postos con artesanía, alimentación, segunda man e antigüidades. Ademais, celébrase de xeito paralelo a Festa dos Callos. O claustro barroco do Mosteiro de San Salvador de Celanova convértese estes días nun gran mercado de Nadal. Aquí hai unha morea de opcións para atopar un agasallo diferente e orixinal. Regalar salud, regalar bienestar, que é moi importante. Teño produtos que son naturales, ecológicos, sin químicos, sin parabéns. Temos un que é a estrella, que son os produtos de caléndula. Xollería é moi bonita e luce moito. E para os nenos, o pixelar, que tamén luce moito, e se pode personalizar con nome, é un bon regalo. Todo o que facemos pódese personalizar, pódese encargar, para que a xente leve un bon regalo, e ademais temos tamén o buzón de Santa Claus, coas cartas, para que veñan todos os nenos. Artesanía en madeira, xollería, cosmética natural, pero tamén mel e outros produtos derivados e, ademais, moitos postos con antigüidades. Está moi ben montado, moi bonito. Merquei un pouco de mel, que a mí me gusta, e os críos ahora uns libros para deles, para que xoguen e para que disfruten. Veña a mercar algo, se hai, se non mirar o que hai, pasar o tempo. E que busca, por exemplo? Pois busca unha cousa antigua como a min. Eu tamén son antigo, vou poñer á venta. Me gustan los mercadillos y me gusta, siempre encuentras alguna cosa interesante. E mentres o ambiente se vai animando e a xente vai mercando, o cociñeiro atende a pota xigante dos callos. Con 60 kilos de garabanzos, haberá para unhas 600 racións. Pois levamos máis ou menos desde as 8 da mañá, cocendo a carne e tal, e agora botamos os garabanzos, que é o que nos faltaba. Leva touciño, leva pata de cerdo, leva pata de ternera, leva algo de tripa. E van estar boísimos. Home, claro, eso desde logo, feitos por mí ainda máis. Festa dos Callos e compras de Nadal non é un mal plan para pasar o día festivo en Celanova. Entre a recreación artesanal, a orixinalidade, a enxeñería e os retos electrónicos das figuras, os beléns galegos se enriquecen cada vez máis as súas historias. Algúns dos máis visitados, o Belén electrónico de Begonte, o de Valga con retranca e o xigante de Viveiro que invade as rúas. O Nadal galego brilla con auténticas estrelas, as de Belén, que comezan a visitar familias, veciñanza, grupos escolares, pero se aínda non vos achegastes, dende esta mesma tarde podedes ver beléns artísticos abertos na paisaxe natalicia que compiten en espectáculo. O electrónico de Begonte, as figuras de actualidade do Belén de Valga,
ou o Belén xigante de Viveiro. Me gustó cómo andaban los caballos, el de allí. Me gustó cómo andaban los chicos del castillo. Que cambiaba de estacións, que é todo un movimento seguido, que mostra moito a realidade como era nesos tempos. E entendo que veñan as excursións porque compromete, o sea, como ensina moi ben como era. El arco iris y el castillo y lo de los Reyes Magos. Ver las montañas. El arco iris, cuando amaneció, el arco iris y la estrella fugaz. Todos comparten a súa recreación artesanal e orixinalidade, escenas bíblicas e ambiente de mercado, pero algúns tamén sacan a relucir a actualidade con retranca. O tema religioso conservámolo, pero sempre estamos ca retranca galega metendo aí un pouco de humor, non? E claro, é un pouco contraditorio. O portal de Belén, como o xigante de tamaño natural de Viveiro, sae do Belén para guiarnos ata onde sinala a estrela, esa que agarda por nós durante todo o ano. Estes días xa comezamos a ver nos escaparates de pastelerías e panaderías os doces artesanais típicos do Nadal. Galletas con forma de Papá Noel, roscas ou tortas saen dos obradoiros galegos para facer as delicias dos máis larpeiros. Os obradoiros de panaderías e pastelerías comezan xa a ser un fervedoiro de actividade. Traballan sen descanso para dar gusto aos padais máis golosos, ansiosos de probar os doces típicos de Nadal. Neste que visitamos hoxe levan uns días elaborando galletas e chocolates con formas do máis diverso. Estamos haciendo pastas típicas francesas con mantequilla, efectivamente pues con la forma de Papá Noel, de los Reyes Magos, y pues tenemos una cierta variedad que ya estamos empezando a exponer para que la gente lo vaya probando con un poquito de antelación. Desde hai un tempo ofrecen ademais a súa clientela unha galleta moi especial, a galleta de Reis, unha especie de rosca de milfollas rechea de crema pasteleira e crema de améndoa, unha auténtica delicia que fai honra non só ao Nadal, senón tamén ao país de orixe do seu mestre pasteleiro. Estamos empezando con un pastel típico francés que se llama la galette de roi, que significa la galleta de los reyes. Estamos empezando a venderla para que la gente la vaya conociendo y cuando llega Reyes o Navidad pues la podamos vender, ¿no? Quedan aínda días para que as familias cumpran coa tradición de reunirse en Nadal ao redor dunha mesa en que nunca faltan nin fallan esas sobremesas tan especiais. Uns doces típicos destas datas que cada ano regresan neste mes de decembro para satisfacer os padais máis golosos. O Xeoparque das Montañas do Courel conta con centos de fervenzas entre as que se distinguen un grupo de ruxidoiras pola súa espectacularidade. Para unha mellor explotación dese patrimonio natural, os saltos máis notables veñen de ser sinalizados, conformando así unha ruta turística que se pode percorrer ao longo dunha xornada. 5 metros de altura, as fervenzas do Xeoparque Montañas do Courel supoñen todo un espectáculo pros sentidos. Co fin de facilitar o acceso a este patrimonio natural, dende o Consorcio de Turismo da Ribeira Sacra impulsouse a mellora da sinalización das principais ruxidoiras, todas localizadas no concello de Quiroga. A nosa zona é moi chula, pero apenas hai sinalización e moitas veces os que veñen de fora non saben nin o que hai, nin por onde hai que ir, porque Google Maps ás veces funciona e ás veces non funciona. Entón a sinalización física sempre é interesante que este disponible e estes carteles novos poñen non só en valor o que temos, sino que o pon físicamente, porque moitas desas fervenzas casi nin siquiera a xente local as conocía. A demanda da xente pedía que por que non se sinalizaban dende Quiroga, que é unha cousa por outra parte que é lógica. Ti sales de Quiroga e agora empezas a topar os sinais que te indican onde están as distintas fervenzas. E iso foi o que se fixo agora, grazas a unha axuda, a unha achega do Plan de Sostenibilidade Turística do Consorcio de Turismo da Ribeira Sacra. Os 5 saltos d'auga agora sinalizados corresponden aos ríos Selmo e Quiroga. Xuntos conforman unha ruta das fervenzas que se pode percorrer ao longo dunha xornada. Hai 15 días están preciosas polo tono das follas, despois chega o inverno, está todo completamente
uniforme de color, pero contrasta pois, tanto a temperatura, as sensacións, a forma en que a auga te impacta, o carecer de follas o entorno. Despois chega a primavera con esa explosión de flores que a máis aquí é moi escalonada. Sempre todas estas fervenzas teñen uns entornos espectaculares e tamén as ofrecemos moitísimo cando é de verán porque na maioría delas hai boas pozas incluso para bañarse. Segundo un estudo publicado recentemente, o Xeoparque Montañas do Courel conta nada menos que con 325 fervenzas. Rematamos, quedan xa con Marta de Arriba do Telexornal. Grazas pola compaña e moi boas tardes.